Que tal, como están? Un día máis toca abrir a tertulia falando dos papéis de Bárcenas que reflectirían unha suposta contabilidade ben no Partido Popular e supostos sobresoldos a Rajoy cando era ministro de Aznar. A oposición pídelle ao presidente do goberno que dé explicacións no Congreso. Entre mentres, de momento, Rajoy segue facendo de Rajoy, ignorando o asunto e sen citar nin sequera a Luis Bárcenas. Falaremos, por suposto, da preocupación que existe no PP polas consecuencias que pode ter todo este asunto, o caso Bárcenas e todas estas revelacións, e falaremos da preocupación do sector naval e polo sector naval, que vivirá mañá unha xornada decisiva con esa reunión que unha delegación española manterá en Bruxelas co comisario europeo Joaquín Almunia para falar da inminente decisión da Unión Europea sobre a devolución do tax list, das axudas fiscais que recibiron os estaleiros españois. Nesa reunión con Almunia estará tamén o presidente da Xunta, o presidente Feijóo, que finalmente non vai comparecer no Parlamento para falar da anunciada venda de Nova Galicia Banco. Esa comparecencia fora pedida polos socialistas, pero no PP entenden que Feijóo xa deixou claro o seu apoio ao proxecto de José María Castellano. Estas son as cuestións das que imos falar hoxe cos nosos convidados. Están connosco a xornalista María Méndez. Que tal, María? Benvida un día máis. Gracias. E os profesores da Universidade de Santiago, Xesús Veiga. Que tal, Suso? Benvido. Moi ben, gracias. Cristina Ares. Benvida, Cristina, tamén. Hola, Bueno, pois se vos parece, empezamos falando, por suposto, do asunto que protagoniza a actualidade estes días, os papéis de Bárcenas, como lle están a afectar o Partido Popular en xeral e a Rajoy en particular. Por salientar algunha das declaracións que vimos escoitando estes días, as de Esperanza Aguirre, non? Porque son para salientar, pedindolle ao partido que recoñeza os errores se os houbo, que pida desculpas se así o ten que facer. Explicacións piden tamén os partidos da oposición, algún pide mesmo a dimisión do goberno e que se convoquen eleccións. Hoxe membros do goberno e dirixentes altos cargos do PP insistían en defender a honestidade de Mariano Rajoy, mentre Rajoy segue sen falar deste asunto, non? Hoxe se dicía que en España hai unha tendencia a falar das cousas, non das importantes, senón das que non son tan positivas, non? Pero sen mencionar toda esta polémica. Bueno, eu pregunto vos, como a vedes as últimas revelacións que vimos coñecendo, os papéis orixinais ou supostamente orixinais que publicaba onte o xornal El Mundo, como lle afectan ao PP, como está reaccionando o partido, que ten que facer Mariano Rajoy, a visión xornalística, a ver, a de María Méndez. Ti que opinas, María, deste asunto? A ver. Bueno, a min pareceme que despois de casi 8 ou 9 meses que levamos con este vodevil, porque podíamos chamarlle un vodevil, dende logo eu non lle dou máis categoría que iso, porque non hai que esquecer que un señor que está imputado, un señor que, en fin, que fixo unha fortuna de forma que aínda está por demostrar que se esa teña unha procedencia clara, pois está poñendo en xaque, digamos, a todo un goberno de un país. Un señor, ademais, que viu durante este tempo a facer versións absolutamente contraditorias. Un señor que parece que fala a través dos medios de comunicación, porque cando se presenta delante do xuiz, que, por certo, mañán ten outra intervención delante do xuiz, ten outra versión totalmente diferente, ou seja, delante do, digamos, do estamento judicial, di que el non ten nada que ver con esos papeles, que el non, que baixo ningún concepto que foron da súa propiedade, e, sin embargo, despois vai polos medios repartindo supostamente unha contabilidade que ataña un partido político. Bueno, o único que hai que decir é que, ao meu entender, é que neste asunto o único que ten que falar é o xuez Ruiz con unha sentencia firme. E cando esa sentencia sea firme e realmente se demostre os miles de supostos que estamos a falar e hipotéticos, porque simplemente son miles de supostos hipotéticos, porque non hai nada demostrado por lo de agora, pois evidentemente será cando o goberno terá que tomar as medidas pertinentes. Mentras tanto, pareceme, non sei como calificarlo, darlle unha credibilidade que non ten a unha persoa que está imputada, que neste momento está na cárcere. En fin, pareceme demasiado serio que se poda poñer en órbita todo un goberno porque un señor está a facer declaracións todos os días. Este país ten cousas máis serias que facer. A ver, María, clarísimo que o ten. A ver, Suso Veiga, supoño que visión ben distinta, non? Imagino. Bueno, no, eu teño unha visión distinta da seguinte maneira. Eu estou asistindo estes días a algo que xa coñecemos noutros casos, a saber, hai uns meses, cando xurdiu este tema do señor Bárcenas, os dirixentes do Partido Popular saían en defensa do señor Bárcenas, apelaban continuamente a presunta inocencia do señor Bárcenas, como todo cidadán, decían pouco máis ou menos que merecía a súa confianza, que era unha persoa
que fixera ben o seu traballo e que, bueno, e que agardaban que non pasara nada e que eso... E a veces, algúns deles decían que se trataba dunha campaña orquestada dos adversarios políticos ou a veces de algúns xuíces que seica querían crearlle problemas ao Partido Popular. Isto era hai uns meses, están aí as hemerotecas e as videotecas para velo. E resulta que agora, dende hai pouco tempo, cambiou a valoración deses mismos dirixentes que antes apelaban a presunta inocencia e agora, curiosamente, apelan a presunta culpabilidade, dicindo é que un presunto delincuente non é creíble. Home, despois de demostrar que ten 47 millóns en un banco de Suiza, e que está imputado por causas gravísimas, tío, sabes, gravísimas, non se pode decir outra cousa. Pero é unha técnica de fuxida das responsabilidades políticas e é colocar agora o señor Bárcenas non o conocen de nada, unha persoa, eso, xa digo, que non é de fiar, pasou de ser, digamos, un cidadán libre de toda sospeita a ser máis ben un canalla, perigoso, pero un canalla. Ben, eu, dende logo, creo que aquí falla algo. E, vamos a ver, a diferencia que hai agora sobre hai poucos meses é que agora o señor Bárcenas entregoulle eso que parece a contabilidade B, non a oficial, sino a outra, a contabilidade B, a un señor como Pedro J. Ramírez, e Pedro J. Ramírez non é nin o director del País, nin é un periodista, un director de xornal de esquerdas. Digamos, o señor Pedro J. Ramírez é un coñecido xornalista, importante xornalista, simpatizante co Partido Popular, así xenéricamente, vou non decir. Non digo co Mariano Rajoy, digo co Partido Popular. E o señor Pedro J. Ramírez, cando decide contar unha entrevista que ten co señor Bárcenas, e mesmo o propio director del Mundo levar ao xuíz da Audiencia Nacional esa contabilidade B, supoño que xa non é Bárcenas, é o señor Pedro J. Ramírez, supoño que terá algunha credibilidade para eses mismos que dubidan da credibilidade de Bárcenas, porque o señor Pedro J. Ramírez, cando ten descuberto outros problemas relativos ao Partido Socialista ou outras organizacións políticas, os mesmos que agora din que todo eso nada, é fume, que non é nada, atribúenlle crédito ao señor Ramírez. Por lo tanto, o señor Ramírez vai ir declarar, por certo, como testemunha diante do xuíz, e posteriormente irá o señor Bárcenas, bueno, xa veremos como evolúe xudicialmente. En todo caso, a xustiza é unha cousa e a política outra. E eu, de logo, na política, creo que había que, como mínimo, dar explicacións, e como desexável, asumir responsabilidades por parte de dirixentes do Partido Popular con nomes e apelidos. A ver, Cristina, a visión da politóloga da mesa. Bueno, pois a presunción de inocencia coido que rixe tanto para o señor Bárcenas como para as persoas as que está a acusar. Pero eu, compartindo cousas das que dixo María e cousas das que dixo Suso, iría un pouco máis aló do que acaba de suxerir Suso. Eu o que vexo claramente é unha manobra contra o presidente do goberno. Para mí, claramente, ten moita máis credibilidade que detente a presidencia do goberno de España que o señor Bárcenas. Pero que estamos a ver, pois, con acusacións como que, cando era ministro Mariano Rajoy, lle levaban nunha caixiña de puros billetes ao despacho do ministerio, pois son tan increíbles que o que están a deixar ver é que, bueno, pues claramente, o señor Mariano Rajoy, que é demasiado moderado para unha parte do seu partido e, sobre todo, para as élites económicas deste país, pois xa leva demasiado tempo dirixindo o cotarro. Eu vexo que isto é unha guerra interna dentro de determinadas élites económicas e políticas e, aproveitando que hai alguén que quere facer determinado papel, pois están a xogar agora determinadas cartas. Por exemplo, a señora Aguirre, para min, se está convertindo nunha personaxe totalmente detestable, porque sendo lideresa incluso do seu partido nunha comunidade autónoma e tentando distintas responsabilidades como membro de determinado partido, está a facer un rol totalmente inoportuno, totalmente desleal, que creo que, deixa en evidencia
de que tipo de persoa estamos a falar. Bueno, interesante o que apunta Cristina. Unha persona, ademais, que agora parece que vai de absoluta inmaculada e purista, e ao mellor tamén tiña que revisar un pouco a súa xestión mentras foi, en fin, presidenta da Comunidade de Madrid. Pero, en calquer caso, eu non penso que sexa unha guerra interna. É verdade que, cando acontece algo así, hai un rápido posicionamento, porque, evidentemente, iso pode ter despois trascendencia, ter consecuencias, e a xente rapidamente toma posicións, non sexa que pase algo, e me pilla a mí polo medio. Suele ocurrir en todos os partidos, sempre así. Pero eu entendo que non se suscita esta cuestión como unha guerra interna, sino como unha digamos, estrategia defensiva ante unha persoa que gozou da máxima, digamos, confianza nun partido político, e como en calquer ámbito da vida privada ou pública, resulta que sair unha persona da máxima confianza, en fin, pode ter unha actitud, digamos, pouco afortunada, como este caso, non? Evidentemente, eso non supón que os que o tiveron tuveran a culpa. En calquer caso, a mí o que me preocupa, como ben decías, hai que darlle sempre a lectura máis alá, o que a mí que me preocupa é como un señor chamado Bárcenas, que evidentemente non é que se esculpara ni se defendera, cando houve que chamarlle chourizo se lle chamou, porque evidentemente cando unha persona ten unha fortuna e non pode mostrar a súa procedencia, se lle chama como tal, e se lle chamou, ou seja, non se lle disculpou como di tantos uso. O preocupante é que unha persona con este, digamos, tan pouco prestixio, por non decir nulo, escasa credibilidade, vamos, descalificable totalmente, como é capaz de poñer en solfa un país ata o punto que hai cuestións moi serias en estes momentos que quedaron paralizadas, como a aprobación dunha lei de transparencia, unha comisión de investigación sobre o tema da infanta, cuestións que este país estaba, digamos, abordando de forma seria, por unha vez con un certo consenso entre as principales forzas políticas, e todo quedou clausurado porque parece que o debate nacional está, en fin, a suscitar un señor que está detrás dunhas resas. De verdad que isto se conta en calquer país civilizado e parece increíble. E despois, por outra banda, non me veñas a resolver a ecuación ca suposta credibilidade que, por suposto, eu entendo que a ten dun director dun medio que neste caso o único que fai é ser transmisor. O señor, hasta onde eu sei, Pedro J. Ramírez, non ten as probas científicas, solamente ten uns papeliños que din que son orixinais firmados por señor Bárcenas, pero contido de eso non creo que ni o señor Pedro J. Ramírez poda demostrar que son feitos certos. Por tanto, el un intermediario, pero non é un avalista dunha información que simplemente lle transmitiron. Outra, que non é o caso de outros moitos procedimentos de investigación que levou a cabo ese diario e que sí realmente teña constatación fehaciente de que se habían cumprido, en fin, determinadas... En todo caso, permíteme que che diga que unha persoa como o señor Pedro J. Ramírez, que mira tanto polo seu prestixio e ten unha alta valoración de si mesmo, cosa que altísima valoración de si mesma, non a vai por en perigo, seguro que terá exclusiva do siglo, non a vai por en perigo tomando unha iniciativa que el considere que pode acabar precisamente coa súa credibilidade. Pero aquí o problema non é... Pero él non está defendendo a nadie, Suso. Non está defendendo a nadie. Él o único que fai é transmitir unha información que lle diron, nada máis. Pero pode non transmitila. Pero o señor Pedro J. Ramírez ten moitas cousas de que ocuparse, moitas, de todo tipo, como para dedicar algúns minutos a isto. Se os dedica, será porque lle interesa. E o mellor interese do señor Pedro J. Ramírez é derrubar o señor Rajoy, pode ser, pero en todo caso, si quere derrubar o señor Rajoy, é que considera que aí hai unha vía con certo éxito para conseguilo. Por lo tanto, este señor non fai as cousas por facer, nin por unha... Non, este señor fainas porque ten unha línea editorial de que chega unha exclusiva e faina pública, punto, Suso. E faina público. Pero, ben, dito isto, o que di o señor Bárcenas, o que aparece neses papéis da contabilidade B, suposta contabilidade, é moi grave, O sea, non é comparável a outras cousas. É moi grave. É moi grave. Mais alá de que sexa ou non delito recibir uns sobres, unhas retribucións que igual non o é. Pero igual non é, e ao mellor estaban escritos, pero ese non é o problema, que un actual presidente do goberno que foi ministro, sendo ministro, a pesar de recibir unha lei de incompatibilidades, recibira nunha caixa de puros ou onde sea, por certo, non o iba a recibir por unha transferencia bancaria, como é obvio,
iba a recibilo Pero a imaxe da caixa de puros, a verdade é que é cutre, non? Como non nos paremos nas anécdotas, porque o mellor iba a tomar unha caña o tesoureiro, iba a tomar unha caña con o señor Rajoy, e mentras veían unha etapa do Tour que lle gusta tanto, ou un partido do Real Madrid que é moi afeizoado, pois, hombre, Mariano, mira, aquí te dejo esto, que ya lo verás lo que es, non te preocupes. Claro, entón, non baixemos... Pero tu análise A ver, esperamos que remate Suso. A ver que remata Suso. Vamos a ver, digo que é grave, pero é que supoñamos en todo caso... sempre estás a decir que isto é supoñamos. No, porque aquí hai estás a decir que supoñamos. No, eu digo, se o señor Bárcenas di a verdade, supoñamos, é gravísimo, pero... inda que non diga a verdade neso, e en todo caso ten sobre sí pesanlle imputacións moi graves, e ten un enriquecimento que é evidente que provén de fondos que lle achegan empresas como o tesoureiro que era, aquí o señor Bárcenas estuvo durante moitos anos con un posto da máxima confianza de dirixentes do Partido Popular, entre eles o señor Rajoy. Cando alguén ten o seu lado como cargo de confianza a unha persona que posteriormente se demostra que foi un delincuente nesa época, esa persoa, inda que non teña responsabilidades xudiciais, o señor Rajoy ou o señor Arenas, ou que enseña, ten que pagar un prezo político. Aquí en Alemania, por certo, en Alemania se pagaría inmediatamente. E eu agardo que o señora Merkel un día destos, en esas reunións con o señor Rajoy, lle diga: mi querido amigo Mariano, non me gusta nada eso que tedes aí, polo tanto, facede o favor de que facede como aquí, que aquí hai un señor que copia unha tese e se vai fora. Eu penso que sería a pasarse, Merkel é bastante máis seria. Eu creo que a señora Merkel é bastante máis seria que para entrar nos chascarrillos dun país de un tipo que está imputado na cárcel. Hai pouco, o ministro de Finanzas alemán, hai pouco, declaraba que lle parecera moi ben como se solventara a crise portuguesa e lle gustaba moito que determinada señora fora ministra de Finanzas e que tal outro fora... Entraba neses detalles nada menos co ministro de Finanzas alemán. Pois a mí tamén me gustaría, xa é a única casi esperanza que teño, xa que aquí ni siquiera se comparece no Parlamento, que esos ministros alemáns digan: oiga, non me gusta nada como está funcionando o goberno español neste asunto. E darlle carta de naturaleza a unhas declaracións supostas de un señor que está nunha cárcere, por favor, xa que somos un protectorado a ver que fala Cristina, do que estamos... Pois a perversión da maniobra ven en parte por isto, porque estamos dando por certas cousas que non están probadas, estamos xa causando un dano que é irreparable. Bueno, en todo caso, eu coincido con Suso en que non o presidente do goberno, pero si o partido debería dar explicacións para evitar, pois, eso de que quen cala otorga nas últimas horas, non. Eu creo que tanto os militantes dese partido como... Non Rajoy, senón o partido. Non, o partido, porque están, bueno, das partes principais da acusación ten que ver co financiamento ilegal do partido. Eu creo que o presidente non, porque eso sí que podería empañar, e non creo que agora mesmo se sea necesario a imaxe do país, pero bueno, o partido sí que algún voceiro do partido debería dar toda a información disponible para clarificar isto e evitar pois que as cousas se leven ata un punto que non se corresponde, mentres que non haxa nada aprobado. O que esa explicación é non, é rotundamente falso, esa explicación, algo máis. A repetición do comunicado de hai 3 meses. Pero, bueno, hai 2 días que saliu ese comunicado. Pero se non hai nada que aportar, claro, ti o que queres, a ver, ti que queres un sometemento en instancia parlamentaria de uns señores que se poñan diante a ser preguntados sobre que? A ver, o señor, pero dime por favor cal sería o nivel de interpelación parlamentaria. Di o señor ese que está na cárcere, di 2 puntos. A ver, contésteme usted, señor Bárcenas. Di o señor Bárcenas 2 puntos. Tal cual, a ver, contésteme usted. Pero ti crees que eso... Pero tú crees que realmente eso ten entidade, esos? No, pois efectivamente sí ten entidade para unha comparecencia parlamentaria, pero aquí se comparece no Parlamento a veces por cousas moi de menor importancia que esta, pero isto é moi grave o que se está dicindo aí. Que hai unha contabilidade porque tú, claro, pero porque ven o que decía ela, ti estás partindo dunha hipótese que os das por confirmado de que hai unha contabilidade B e que hai un señor que se enriqueceu por unha contabilidade, por unha financiación ilegal. Ti estás facendo dunha hipótese que non está demostrada. A ver, Suso, ahora fala Suso. Por suposto, por unha cuestión, porque aquí houbo, hai 20 anos, un caso chamado Filesa, que lle afectou a outro dos grandes partidos do Estado, o Partido Socialista Obrero Español. Aquel caso demostrou que efectivamente... Demostrou
que nese partido, sentencias judiciais. perdona, que nese partido había contabilidade B, había prácticas fraudulentas, había financiamento irregular. Con O caso sentencias Naseiro, o con caso, sentencias perdona, judiciais, o caso, Suso. pero es que eu teño unha concepción radicalmente diferente neso a ti. Eu négome a aceptar que a política é unha delegación da xustiza. Négome en redondo a política, porque si, con esa lógica que tú, con esa lógica suprimamos o Parlamento, suprimamos os gobernos, encomendémonos aos xuíces, que nos gobernen os xuíces, que digan os xuíces, ese terreno tan perverso, Suso. A ver, remata, luego Cristina. Remata que nos levas ti a ese terreno dicindo, no, solo se hai unha sentencia judicial. Eu estou indicando precedentes. O caso Naseiro, que non rematou en nada por un problema de formas, non de fondo, de formas, en definitiva, son precedentes que indican que os grandes partidos no Estado, e isto é admitido por todos os analistas políticos e xornalísticos, que se financiaron irregularmente. Entón, eu teño que dar crédito ao feito de que haya agora un financiamento regular. Que o señor Rajoy tivo a mala sorte de que ele está polo medio. Pois é o seu problema, por certo, non o seu, sino o problema do Estado español, porque en este momento é o presidente do goberno, pero que hai un caso de presunta, que a financiamento irregular do Partido Popular non é un descubrimento artificial provocado por non se sabe que xornalista, vamos, eso é evidente. A ver, Cristina. Bueno, sí, estamos, coexisten dúas líneas de acusación, unha que ten que ver co financiamento ilegal e outra co posible cobro de retribucións por parte do partido, sendo ministro, bueno, distintos altos cargos no seu día do goberno de Aznar. Bueno, son non Aznar, porque Aznar de momento non aparece, non? De momento, polo menos non se viu nada del. Sí, perdón. Entendo dúas liñas separadas, claro que o señor Rajoy é responsable en parte nos dous casos, pero sí coincido no caso do financiamento ilegal do partido con Suso. Creo que temos que recoñecer todos que en España temos un claro problema no que ten que ver co financiamento dos partidos, que afecta a todos, por desgraza. As reformas que se fixeron, sobre todo a do ano 2012, polo menos ao meu modo de ver, creo que pois todavía máis é contraproducente. Na que se fixo no ano 2007, entendo que sí houbo algunhas modificacións interesantes, o que ten que ver coa prohibición das donacións anónimas, pois a obligación de que o Tribunal de Contas emita informe no prazo de 3 meses, as responsabilidades que levan parellas pois a cousas negativas nas contas que levan o Tribunal de Contas aos partidos, pero na última reforma do 2012 se afonda nun erro que xa viña da regulación anterior, que ten que ver coa prohibición de donacións a empresas, e no caso da última reforma, ademais, empresas que pertenzcan ao mesmo grupo de outras empresas que teñen contratos, tanto de obras como de servizos, coa administración pública. Bueno, todo o mundo sabe neste país que hai moitísimas empresas, a maioría, que traballan coa administración pública e non hai ningunha xustificación, porque en principio que unha empresa aporte financiamento a distintos partidos, de eso non temos que presumir pois que espera un trato diferenciado cando ese partido está no goberno ou nas administracións nas que goberne ese partido. Entón, na última reforma que se fai, pois eso, estendelo ás empresas do mesmo grupo, rizando o rizo, en lugar de recoñecer pois que a financiación das empresas é algo habitual e o que temos que controlar é que haxa unha relación entre o financiamento aos partidos e a contratación irregular de obras e servicios nas administracións públicas. Eu entendo que, tamén tendo en conta pois como é a nosa cultura, o mellor sería permitir todo, pero que todo se xa público, tanto o que ingresa cada un dos partidos de cada unha das empresas, de todas. Daí a lei da transparencia, estaba claro. Xa, pero que recolle tamén en gran medida eso, non? Cal é o financiamento. No, porque a lei de transparencia, ou polo menos as reformas que xa temos en vigor sobre a transparencia, o que di... No, digo a futura lei, non digo a que temos agora mesmo. Sí, pero é que ten que ver únicamente coa contabilidade en A. O sea, aí que problema vai haber, ningún partido vai a declarar que ten un ingreso que non se axusta aos límites que establece a legislación, pero o que temos que evitar é que haxa unha contabilidade en B, eso é así. Entón, canto máis transparencia, en todo caso, pois sí, que algunha instancia controle, pois que cantidades ingresan, que contratos se dan e faga, pois
a supervisión que corresponda, pero sobre todo que os cidadáns a poidamos facer, que teñamos a lista da cantidade que ingresa cada partido de cada empresa e que cartos recibe das administracións públicas as que goberna. Con iso somos maiores de idade. Pero a mí pareceme que a contabilidade ven... Todos en 30 segundos. A mí pareceme que a contabilidade non é tanto o orixen, sino como a causa. Quero decir, o que teñen que facer os partidos políticos é reducir sensiblemente e ostensiblemente a súa capacidade de gasto. E as súas estruturas non teñen por que requerir esa inxente cantidade de recursos para financiarse. Por tanto, o millor, se tuveran unha dimensión menor e se tuveran unha estrutura, digamos, máis adecuada, non necesitarían, e dende logo, con unha limitación máis establecida das campañas electorais, etc., etc., o mellor non requerirían tantos recursos. Porque, senón, por moito que fagas reglas de xogo, sempre vai haber algunha fórmula pola que poida, evidentemente, evadirse. Sempre vai haber algo de, por moito que o reglamentes, sempre vai haber algunha fórmula para evadilo. Eso, o que hai é que tratar de que a consecuencia real que son os gastos, eso sexan controlados. E non como se fixo en este país, que foi un auténtico jolgor. Sí, que os gastos sexan menores, eu estou de acordo, pero para eso se pode facer, pero non se quere facer. Hai fórmulas concretas nas campañas. Nas campañas electorais hai fórmulas concretas. Se poden eliminar determinado tipo de gastos que hoxe se manteñen, pero é un problema de vontade política e é rapidísimo facerlo. Pero, efectivamente, as contabilidades, vamos a ver, se hai contabilidade B en empresas e todo este lío das caixas de aforro e dos bancos e das crisis financeiras nos está demostrando que hai gato encerrado, vamos a decirlo así. Claro, tamén o pode haber nos partidos, pero o grave no caso dos partidos políticos, sobre todo dos partidos gobernantes ou que gobernaron en algún momento e que, por lo tanto, representan a maioría da poboación, o grave é que, teóricamente, os partidos políticos, eses, sobre todo, deberían dar exemplo, facer unha pedagogía positiva. Si hai xente que xoga en negro, que non declara na sociedade, precisamente os partidos teñen que decir, eso está mal, e fíxese vostedes, eu non fago eso, eu todo o que fago o teño en A, o declaro, é real, a contabilidade co que fago. E claro, se calquera partido político que faga eso, é que é o peor que lle pode facer a credibilidade nun sistema democrático. Eu estou de acordo, Suso, pero que coa legislación actual é que é moi difícil facelo. Bueno, pero es que con calquera legislación. Con calquera, sempre vai haber algún tipo de resquicio por donde se poda, evidentemente, evitar declarar toda a financiación. Un pequeno comentario. Estou de acordo en que se poden reducir os gastos, pero... Terían que reducir. Sí, e que é posible. Pero, a ver, os partidos fan unha función moi importante para calquera democracia e, por tanto, tamén para a española, e necesitan unhas fontes de financiamento. Poñeche un exemplo, nas campañas electorais, o famoso mailing. Isto que recibamos todos na casa as papeletas, isto que ao final o acaba pagando a administración pública, isto se pode suprimir. E que vayamos, e todos os cidadanos imos a coller a papeleta ali, no colexio electoral, e afórranse unha millonada. Que teña unha estrutura digna non significa que, evidentemente, desde logo non vas a eliminar nin o partido político, nin vai a que reducir a nada. Simplemente vai a ter, evidentemente, unha dimensión adecuada e unha estrutura máis, en fin, razonable, co que tuvo os últimos anos. Eu teño que ir a publicidade, pero en todo caso, dicía Bárcenas a Pedro J. Ramírez nesa entrevista, nese encontro de 4 horas que deu para tanto, que ten moitos documentos guardados, é dicir, que imos seguir con este asunto, non? Non sei se pensades que hai moito medo, non? O que poida vir despois destes primeiros papéis. A mí que un señor que houbera facilitado no seu día, supostamente, sempre vamos a falar, unhas primeiras fotocopias, e na segunda tanda ven supostamente con uns orixinais. Bueno, dame por pensar que non hai tampouco tanto material, porque senón a estas alturas, evidentemente, e xa con orden, digamos, de encarcelamento, xa estaría utilizando outros argumentos. Mañá pode sacar un recibí. Sin dúbeda. Eso sí, un papel que diga, recibí, asinado polo señor Rajoy. Sí, pero vamos... Que estaba esperando a chegar ante o señor Ruiz para decirlo, Pero non? sabes que vai pasar? Por parte do señor Rajoy, do señor Mayor Oreja ou do señor Arenas, vai pasar exactamente o mismo, dirán, no, ese recibí non é meu. E xa estamos no mismo. Está inventado polo señor Bárcenas. Va a ser o mismo que asistimos agora. O sea, que o que poda sacar será eso. E escoitaremos a mesma canción. Eu non fago guións futuros. A ver, Cristina, o teu guión futuro cale, a ver. Bueno, eu creo que o único engadido que podemos ter é dese estilo, pois algún recibí. Pero bueno, eu creo que
pouca diferencia hai respecto ao que xa se dixo. Sí. Bueno, pois nos facemos unha pequena pausa, a volta cambiamos radicalmente de argumento, temos que falar da situación do sector naval e das perspectivas que ten bastante negras, así que nada, facemos pequeno descanso, volvemos de contado no Faladoiro.